tal, señoras e señores? Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Son as 6:38 da tarde. Como todas as tardes estamos cociñando aquí. E receitas é cousa vosa da xente que está na casa. Pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Vamos, vamos. Que tal, como estades? Moi ben. Ben? Sí? Sí. Viches que hamburguesa fixo antes Xulio? Sí, madre mía, que animalada. Verdad? Algún vez fixeras algún así? Fixen algunha así, sí. Tamén fixen algunha... Bueno, Xulio estaba contentísimo coa hamburguesa que fixo onte, pero non sei se estará contento co que ten que cociñar hoxe. Imos ver que é o que nos trae María de Verín. Ola, son María de Verín e hoxe traio-vos unha receita que aquí ao ladiño en Portugal se coñece como cogumelos á española. Para comezar esta receta, imos picar ben picadiñas todas as verduras, incluído o dente de allo, e ímolas poñer a sofritir nun pouquiño de aceite de oliva nunha tixola. Cando xa estén no punto que a nos gusta, pasaremos o batedor para que nos quede unha especie de salsiña. Nesa salsiña imos introducir os nosos cogumelos e ata que faga chup chup e que den no punto que a nos gusta. Engadímoslle os taquiños de xamón e deixámolo cociñar durante 5 minutiños máis. Para finalizar, salpimentamos o gusto e xa teremos un prato que podemos utilizar como entrante ou como acompañamento para unha carne. Espero que vos guste. Cociña de época, sempre dicimos, de temporada. Temos cogumelos, níscaros, de todo. A ver, que che pasa, Begoña? Ando un pouco como... Ai, que se lle desmontou o micro. Está? Sí, ahora son técnica. Escoitádela na casa, non? Pois iso é importante, xa está. A ver, dicía eu cogumelos, algo de temporada, non? Sí. A ver, que ides facer? Que maravilla. Pois eu vou usar uns cantarelos. Ajá. Mira, que son esta amarilliña. Son estes? Sí. Que din que cheiran moito ao monte, verdad? Están moi perfumados, están riquísimos. Cheiran ao monte, cheiran. Sí. Pero vas a alucinar co que vou facer. Por qué? Porque vou facer unha mermelada con eles. Como unha mermelada? Unha mermelada, sí. Pero mermelada. que che pasa? Non me pasou nada. O sea... Hoxe ven a perder. pero, Hai que arriesgarse. Pero como se fai unha mermelada con Por moi cogumelos? sinxela, xa verás, vou enseñar, vai quedar riquísima. Bueno, vale, eu fíome de ti. E vou facer outra cousa máis. Que máis? Vou usar tamén uns boletos. Boleto, mira. Que mira, bonita. fixadevos que boleto. Isto é todo dos montes de Galicia. Non pensedes que nós andamos por aí ou mercando por aí. Non. Isto ven recollido por xente que sabe que temos no programa dos montes de Galicia. Así que, xa sabedes, se vades ao monte ide sempre con xente que sabe, vale? Con micólogos ou asociacións micolóxicas e demais. Sí, vale. Sí. Eso é fundamental, non? Sí, Mira, hasta importante. Xulio se pon serio co tema. É que é un tema serio. É un tema serio, é verdad. En serio, isto é Pois veñamos serio. lamentos. Ti que? Pois mira, eu vou utilizar... Ela vai vou facer por lambetadas, aquí. unha cousa un pouco rara. Eu vou facer algo normal. Vale. Non me veño... Normal para Xulio, ver que é? No, mira, unha hamburguesa de eu vou 700 utilizar kilos? Unhos níscaros que mira que pintaza teñen, están Vale. tesiños e saniños. Isto que son níscaros, non? Estes son níscaros, sí. Vale, perfecto. Ti coñécelos? Sí, home, teños visto moitas veces. Na miña pero- zona hai moitísimos destes. Sí, teños visto moitas veces. É que na miña zona hai moita xente que vai ás setas. Pois estes Hai son- asociacións, hai xente que vai ás setas. Son moi... Teñen unha carne moi saborosa. Ajá. E vou utilizar estas negras que son as trompetas dos mortos. Trompetas dos mortos. Eso é. E vou facer un arroz Vale. con elas. Eu creo que algunha vez xa vin arroz coas trompetas dos mortos, sóame. Pois pode Sóame ser. que se fala, Esta sí. Está moi Un cotizada arroz, o sea, porque non é boa de atopar. E despois é moi traballosa de recoller, igual que angula, igual que todas Claro, estas son... entón o arroz vai coller moitísimo sabor, non? Eso, Da e aparte seta. teño ali un truco Do que cogumelo. despois te explicarei para dar ainda máis sabor. Perfecto, Con pues elas, veña, vale? rapades, a traballar, quedo contigo, Begoña. A Vamos ver. allá. Veña, contame Mira. o primeiro, que isto sempre é importante, Mira. hai que limpar o cogumelo. Hai que limpalo. Claro. E pódese lavar, non ten ningún problema. O que hai que Vale. usalo xa, non lavalo e metelo na nevera. Vale. Entonces, vamos dando así para sacar todas as impurezas. E terra que terá. Terra que terá, claro, ya andan animales no monte. É interesante sempre lavalos. Vale? Sí. Así. E vou facer unha mermelada moi rica e moi rápida. Xa verás. Mermelada, o sea, marmelada de cogumelo, quer decir, Esta seta... ti sabes que a cabeza de calquer persoa que nos está vendo na tele, agora mesmo... Dirá, está charaveta. agora mesmo acaba de dar un ictus a alguén, pola túa culpa. É así. Dirá, está charaveta. Está fatal esta muller. No, porque mire, esta seta adaptase moi ben a facer doces, non solamente mermelada, tamén bizcoitos, podese deshidratar, facer fariña, e usala como para empanar, para todo. Bueno, pois que este atenta a xente na casa porque nós imos repartir cartiños, Estade atentos ao programa, a todo o que vamos ir facendo, a todo o que imos ir preguntando, porque vai haber en xogo 50 euros dunha vez e 50 do outro. Lembrade, chamar ao teléfono do programa e de lo ver por aí abaixo, así que anotade o gardade no WhatsApp e chamade ao voltas co prato que hoxe estamos cociñando con cociña de temporada, con cogumelos. Chamade, queremos falar con vos. Veña. Mira, ahora temos máis ou menos uns 200 gramos de setas. Ajá. Vale, máis ou menos, por aí.
E vamos usar outros 200 gramos, vamos fazer este cazo. Non te quero molestar. Non, non molestas. Non, que va. Eso dio... Aí vai. Bótalas así xa, ao 200 ras. de azúcar, sí, botámosle así, e 200 de azúcar xa. 200 de 200 de cogumelos, de seta. E 200 de E azúcar. 200 de azúcar, Sí, vale. e agora o que lle facemos é, vamos a exprimir o zumo dun limón, vale? Eso é un limón. Sí. Pero está verdísimo. Bueno, é de lima. É de lima. É de limón, pero está un poquinho verde, mira. Sei que me vos tirar a cara para dejarme, se dixen Podía ser, que vai, mira. Podía ser, É tranquilamente. que vos na casa non vedes, pero Begoña a veces é un pouco agresiva. Son rápida. É rápida. Entón, exprimes o limón, que neste caso está verde unha lima, non? Sí, Vale. aí vamos. E Es un poquinho de zume. isto vai estar bo. Esto está buenísimo. Xa verás. Porque ao final estás botando aí azúcar, lima, cogumelos, estás facendo unha mestura E xa está, xa está. E agora deixalo cociñar. Que vamos facer? Vámoslo deixar cociñar pouquiño a pouco. Sí. Vale. Uns 20-30 minutos xa nos chega. Lima. Cheira moitísimo a lima, verdad? Cando Sí. a botas, empeza... Porque é moi aromática. Claro, comeza a Eran da evaporarse. casa. Sí. Moi ben. Pois veña, vai dando... Vego con Xulio, veña. Moi bien. Con Xulio, vamos para lá. Bueno. Fala, Xulio. Esto xa che gusta máis. As mermeladas, nin... Xa ti sabes, eh? Mira, Ves? un arroz con costela, níscaros, trompetas, unha ceboleta e un poquinho de allo. Moi ben, Vale, eh? mira. Bastante normal. Aquí teño un aceite de trompetas, vale? Que isto é o que vai potenciar o sabor. Estas trompetas, igual que as que temos aquí, Ajá. cubro as de aceite nun cazo, vale? Sí. Ou nunha potiña, ou depende da cantidad que queramos Isto facer. simplemente está selado, Eso non? estou sellando ben, Vale, sí, que perfecto. quede ben doradiño. Vale, Entón, cubro de aceite e poño o lume. vale. Vale, poño o lume e deixo que empece a ferver, que ferva durante media hora a lume manso. E deixo que enfríe dentro do aceite, ese aceite meto nun bote, cerro ben e o baño María, como cando fixemos as Claro, conservas. é como aromatizar un pouco, Eso non? é, Vale. o baño María 2 horas e despois aguántanos un montón de tempo. Este é de hai 2 anos, Aceite de trompetas. un aceite de trompetas, mira como recende. Buah, sí. Recende, Sí, sí. maravilla. Isto Vamos a podelo ter utilizar- na casa canto tempo. Eso é. Si unha vez que o faz, canto tempo podes ter aí? Eso, pues, home, recomendan a partir hasta 6 meses, pero bueno, Vale. o ser aceite... Pero bueno, 6 veces ben. O propio, sí, sin problema ningún. O propio aceite, eu lavo tamén un poquinho as setas para quitarlle todas as impurezas, Ajá. porque as vamos a utilizar ya, os níscaros, Vale. as trompetas nas vou utilizar porque xa as teño aquí, que tamén foron lavadas e preparadas no seu día. Perfecto. E aí agora mesmo voulle botar xa o allo, Vale. porque xa está dorada a costela, e a ceboleta. Xulio, ten que ver isto a convidada de hoxe. Home, claro, Que che parece? xa está tardando. Chamámolo, veña, chamámola neste caso. Que pase, por favor, a convidada de hoxe, que pase María de Verín, un aplauso para ela. Hola, María, que tal? Hola, Como estás? cañotas, moi ben. Arrímate aí, por favor. Hola, Xulio. Hola, María, que Xulio, tal? a ver... Como imos por aquí logo? En Verín sodes moito de... Bueno, claro, é que é da mesma vila que Begoña. Hola, pero Begoña. coñecedesvos. Hola. O sea, Algo sí. cruzastesvos, no? Cruzámonos nalgúnha ocasión. Saludastesvos así. Bueno, vai pola sombra, non? Exactamente. Sí, vale. Eu penso que se coñecen. Pouco máis. Así que eres, Eu penso ti que eres se de coñecen cogumelos. máis, Pois sí, porque mira, vouche contar, de pequeniña, agora xa hai moito tempo que non vou a eles, pero os meus pais sí que van a diario porque temos dúas cadeliñas, saen de paseo Bótate un coas pouco pa cadeliñas, diante, bótate pa diante. voume pa diante. Aí. É que se non hulo a... Sí. Xa me van No, además Xulio conquistar pasa por diante. polo olor. Dicías que teus pais van por aí? Sí, coas cadeliñas se van recollendo cogordos, chamanse ali. Cogordós. Sí. Nunca os cogordos. coitara. Os roquiños que Sí. están así pechadiños chamanse cogordos ali, Cogordós. na miña zona. Na vida os coitara. Pois sí. Oi, Mira. bota aí os fuciños, por favor. E quero que me comentes que che parece isto. Mira, estou Home, de, facendo un arroz, de María. momento o hule é fenomenal. Oxe comín arroz, non sei se eso... Comiches arroz, pero- resta puntos. Claro. Resta puntos. Nada que ver con Escolliches este, algo xa mal, verás. Nada que ver con Non, este, xa ti verás. crees? Mira, Bueno. eu dorei Ímolo a ver. costela, botei un poquinho de ceboleta e de allo, Ala. e agora estou rompendo, porque a mí gusta máis rompelo que cortalo, Por que? o níscaro. Pois hai quen di, os puristas din que non se deben cortar, a min gusta máis despois o resultado como queda. Dá máis sensación de que cambia un pouco o sabor final. Igual é percepción miña, Será un paladar tan pero especial que cidilo tes. empíricamente, é dicir, probáchelo. E dis que para ti é Eu mellor primeiro, así. para min, cambia un poquinho Nos de... fiámonos do noso cociñeiro. É así. Home, teremos que fiar del. Sí, home, digo eu. Bueno, son arroz con costela, ignorante. E agora- níscaros guste, che, Vai non estar moi de ben, María, Ule xa verás. rico, Ule rico, pois vamos ver que é o que ten polo outro lado. Begoña, que está facendo doces, vai facer unha mermelada. Unha lambetada vas Ponte facer, aquí con Begoña. ela, veña, eu poño A ver, aquí. está. Mira, Entón, a marmelada sale disto. disto. Mira, tamén as setas tamén as podemos usar as setas tamén as podemos usar para doce. Vale. Isto, polo menos, cañotas, é sorprendente. Alucinas, Eu quedei un pouco alucinado cando Mira. vi.
Que te escoitabas na tua zona, que eres da mesma zona que ela, de Cobordón? Claro, sí, de toda a vida. Que pasada, Sí, sí. Que pasada. Agora que hai moitas clases, sabes? Sí, sí. Vou vos explicar o que teño nesta pota. A ver. Vale, botei un pouquiño de aceite e agora botei os boletos, en vez de que están limpiños, boteinos a sofreír. Vamos deixar que collan así un pouquiño de color e vamos a engadir o leite, porque vou facer con eles unhas natillas. Como? Vale. Xa verás Isto sí que é unha ricas. sorpresa. Mira. Que lle pasa a esta señora? Non. Natillas de cogumelos e Natillas marmelada non de comiche, non, María? cogumelos. Non natillas non comín. Acábase Pero de non comín volver na vida, tola. cogumelos. Acábase de volver tola esta muller, non voltas co prato. Atención. A ver, Agora é cando Begoña. Atención, Galicia, agora é cando teñen que quedar aquí, na TVG, porque vamos facer natillas de cogumelo. Mira, voulle botar unha vaina de vainilla. Vamos, vou deixar aí. Por se está pouco aromatizado. Aí. E agora, 1 litro de leite. Bueno. 8 xemas, 2 ovos e 40 gramos de maicena. Vale? 8 xemas, 2 ovos e 40 gramos de maicena para facer as natillas de cogumelos. E Téñeno aí. faltache o azúcar. E falta o azúcar. 200 gramos por litro de leite, sempre. 200 gramos por litro Ben de leite. dociño. Así. Mi madriña, que cousa rara, Isto está buenísimo, Ves Vas lanzadísima, quedar... Sí, Isto sí. non nos coitei unha vida, Begoña. Bueno, María, vouche fazer a pregunta do millón. Dime. Quen vai millor dos dous? Ai, non, eso non me podes preguntar agora, aínda. Non me a podes vida preguntar é aínda así. porque temos un primeiro prato, o prato principal, un postre... Isto... Pero a vida É que teño o corazón dividido, cañotas. Este programa é así, algo teste que mollar. Teño o corazón dividido, porque a terra tírame cara aquí. E a carne e o arroz cara ali. Claro, e a carne e o arroz para este lado. Que fago, cañotas? Quedo no medio. Espera, no, deixámoste pensar. Veña, mellor. Vale, reflexiona na nosa zona de sufridores. Un aplauso que está con Veña. nos, Coxe. María de Verín, un aplauso para ela. Que maravilla. E, mentras tanto, vamos a contar a Galicia 4 cousiñas sobre os cogumelos, porque coa chegada das primeiras choivas do outono fanse visibles os cogumelos que incen os nosos montes. Terrotes e lepiotas agroman aquí e alá, e tamén cantarelos, níscaros ou cerrotas. Maravillas silvestres que fan as delicias dos que saben valoralos. Sí, amigos, aínda hoxe case todos estes tesouros marchan moi lonxe a mercados do País Vasco ou de Francia, onde pagan altísimos prezos por eles. Pero agora, por fin vai cambiando o conto. Cada día, como sabedes, hai máis asociacións micolóxicas, festas e xuntanzas que os poñen en valor. Por exemplo, Soutelo de Montes, Curtis, moi pretiño de Arzúa, ou Teixeiro, tamén moi preto de Arzúa, son algunhas das citas obrigadas. Contactade, por favor, con algunhas das asociacións e botádevos ao monte. Levaredes unha suculenta sorpresa como a de hoxe no programa, como as costelas que está facendo Xuli hoxe no A Voltas co Prato. Ou non, queridísimo? Pois sí. Ou non? Home, claro. É así ou non é? Sí, señor. É Mira así. como recente Mira. as costelas, Sabes que Mira como dorado. Buah, sabes que me gusta a min tamén moito facer, cando faço arroz, pasalo así un pouquiño. Sí, a min tamén me gusta. Mira, isto ten a costela, Ajá. os níscaros, un poquinho de ceboleta, o allo, o aceite das trompetas e botelle, mentras ti estabas ali enredado carnatillas, unhas poquinhas das trompetas que están no propio aceite. Ahora botelle o arroz e xa o dourei, vale? Ajá. Arroz, eu normalmente recomendo unha medida dun vasito de yogur por Sí. persoa, vale? Isto vai ser como para 2 persoas. Vale. E Pero de despois- verdad ou por dúas persoas como faste normalmente? No, 2 personas de verdad. De verdad, vale. Sí. E agora pues sería 3 partes de caldo. Este é un caldo de polo, vale? Este é un caldinho Caldo de polo que podes ter aproveitado de calquera cousa ou que podes mercar. Pode ser un caldo de polo, pode ser un caldo de verduras, pode ser de peixe, lógicamente. De Pa peixe isto case non. millor, Se non? fas un arroz con peixe, sí. Vale, Pero é nada máis. E agora que vaya agora chupando. lume fuerte e que vaya fervendo como se acabara. Con lume, diste, lume A mí gusta forte. lume fuerte. Por qué? Non tes medo que se pegue, nin nada? No, ao contrario. Se fai o lume lento, o arroz tende a baixar contra o fondo, é cando se agarra. Vale. Co lume fuerte o arroz está bailando no caldo. Pois mira, trucos, porque eu na vida É millor. adiviñaría iso. É millor Trucos de darlle Xuli. lume fuerte e cando xa está casi terminando de reducir, apagar e que repouse. Perfecto, Vale, perfecto. para que nos quede sueltiño e todo, que esperemos que sea como quede este. Vas lanzado, Julio? Vou a Vas tope. moi ben. Vou, home, tamén, a verdade que non me gustaría que me dara unhas ratillas de boleto. Vamos xunto a Begoña. Begoña, que di que non lle gustaría que lle ganaran as tuas natillas. Pero vai ganar. É yo mismo. É yo mismo, non? Vamos a recordar a Galicia que é o que está facendo a nosa queridísima Begoña de Verín, porque por unha parte está facendo marmelada, Sí. con cogumelos, Con cantarelos. con cantarelos eran, e por outro lado, Por outro lado, Está estou facendo unhas natillas de boletus. vale, natillas de boleto e marmelada de cantarelo. A pregunta é moi sinxela, por 50 euros para a xente da casa,
que cociña extravagante está facendo hoxe Begoña? Que é o que cociña no día de hoxe? 50 euros en xogo, Natillas de boletus e marmelada de cantarelo. Mira, co boa persoa que son, con que me dijan un, xa me chega. Xa te chega, claro. Xa me chega, porque isto é, vamos, espectacular. Que estás botando aí? Vexo que Mira, estás fariña. 8 yemas. 8 xemas. 2 ovos. 40 gramos de maicena. Vale. E 200 gramos de azúcar. Ajá. Aí está. E agora, botámoslo ben así. Porque así... Listo. Vale. Xa vamos tendo. E agora xa teño... Vai collendo así... Mira, xa empezou a ferver aí todo. Vale. E aí vai, que te pingo. Manchachesme. Non pasa nada. Hai lavadoras. Hai lavadura. Mira, e agora vou abrir aquí un pouquiño a vaina. Vale. Aí vai. Extraigo un pouquiño da... O xugo da... Sí. E as vainas secas, e podes reutilizar varias veces. Sí. Vale. Así. Oh, que ben cheira. O do leite é que nunca me canso de repetilo, pero aromatiza rapidísimo. Sí, moi rápido. Non ha pasado. Entón, agora o que faz... vale, quitaslle así. Colo yo, que podría trituralo, perfectamente, vale. pero neste caso vou no colar, porque quero que me quede moi suaviño. Vale, o sea, son como as natillas normais. Sí, solamente que van ter ese aroma a bosque que teñen os boletus. Vale. Mira que ben cheira, O que non aprendes neste programa, Home, peso estás. Buah. Cheira ben, Buah. Sí. E agora vamos darlle xa... E mestúralo, nin se corta, nin nada, non hai problema. No, nada. que va. Cero. Ningún. Vale. No. Hai alguén que quere gañar 50 euros ca pregunta máis complicada da historia das preguntas. Creo que temos por aí a Milagros de Santiago. Que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Estou sentada. Estás sentada? Non, porque estou anonadada das natillas e ainda na miña vida. Non te estou escoitando. Eu creo que é porque non te escoito moito aquí no plató. Que nunca viras tal cousa, dis? Nunca tal cousa vin. Ves, é que vivir para ver é Milagros, ves? Sabes unha cousa? Nunca te vas deitar sin ver unha cousa nova. Mire, eu cando era pequena, a iso chamaballe pan de sapo, pan de culebra, Pan de culebra, patadas con eles. Amiga. Sí. E Non se valoraba, non? E non se valoraba. No, hai xente que ainda sale ahora, moitas veces danlle patadas, entón non se debe facer eso. Claro. Hai moitas setas no monte que nos coñecemos. Temos que ir con xente para aprender Saber delas. sacalas tamén, non? Claro. Vale. Bueno, por Milagros, eu por 50 euros vouche facer a pregunta do millón, vale? A ver, Estás preparada? estou sentada preparada. Veña. Que cociña hoxe Begoña? Natillas de boletos. Perfecto, 50 euros que van. 50 euros que marchan para Santiago. Venga. Milagros. Contame. Mira, sentada estás moi ben. Estou. Pero é mellor que te levantes un día e veñas ao programa. Outra vez. A ver, Vou. vente un día, tráenos unha receita. Bueno, pois terei que ir. Vale, pois mira, contamos contigo. Ti ahora non colgues, que che van tomar os datos e xa ves un día, vale? Ok. Veña, un bico enorme. Bravo. Chao, Julio. Milagros. Julio, tamén me gustou teu plato. Julio! Gracias. Tamén me gustou o teu gato, Julio. Adiós, Milagros. Chao. Chao. Que maravilla, Milagros. Ai, Dios mío. Bueno, Mira. que despois de ter fervendo aquí isto que xa, mira, Xa a textura que ten, xa me está saltando a mí nas maus. Ten cuidado que isto queima, Sí, que queima. Xa está lista. Hola, que non se estropee eso, por favor. Xa está lista. As natillas que non se estropeen, No, Mira como quedan xa, que sólidas quedaron. Que chulo. xa as vamos vaciar. Vale. Están listas. Mira. Hola. Bueno. Mira que ricas. Bueno. Estou me derretendo aquí a comer esa natilla. É que ben cheiran, está Era moi como o cerca da arroz de cociña. Julio. Estou me derretendo. A ver. Mira, ves? Oh, que ben cheira. E aí vexo que estás Teño unhas galletas e unhas noces. Vale. Ahora doulle así. Tranquila que non é Xulio. Tranquila Pero podría selo. que non é Xulio. Vale, ti non te poñes agresiva con ele. Doulle así. Vale. Que che vai encantar o que vou facer despois. Mira, son Vale. galletas e noces. Vale, mira. Vale, eso intúo que é para unha base. Sí. Pero non quero que me contes nada Non máis. che vou contar nada. Vale. Veña, por vou con Xulio. Hala, veña, adiós. Chao. A ver. Xulio, Está moi alegre Está Carnatillas, a contenta, señora, verdad? non? Está contenta, pero Bueno, isto, pues mira, pero isto que? isto xa case está.
Xa vou apagar de feito para que repouse. Ves? E xa está o caldo espesiño. E aquí teño un machucado, mira. Aquí botei perexil, as propias trompetas tamén. E un poquinho de allo e un poquinho de aceite, que agora vou ir botando un poquinho máis de aceite. E isto vou utilizar para decorar e para aromatizar o arroz final. E aquí teño un limón que lle vou botar tamén o zume de medio para dar un poquinho de acidez que lle vai dar moita alegría ao arroz. Miña nai querida, vou dar 50 euros despois de ver isto. Vale. Vou dar 50 euros, é que lle teño que dar a alguén 50 euros despois de ver isto. A ver, por 50 euros, que cogumelos utilizou Xulio no seu arroz? Eu, níscaros e trompetas dos mortos. Como? 50 euros. Que utilizaches? Níscaros e trompetas dos mortos. Moi ben, por 50 euros para a primeira persoa que chame e que entre no programa e responda ben no Voltas co Prato. Mira, todo ben, non? Un poquinho máis de aceite, mesturo e xa lle boto machucado por encima. Perfecto, pois mira, ti o teu, eu vou falar coa xente do público. Mira, vente comigo, vámonos preguntar aquí á xente do público, vámonos meter por aquí. A ver, María, antes de nada, ti como ves? Pois vexo a Xulio moi concentrado. É moi calado para ser el. É moi calado para ser el, é moi riguroso en todo o que está facendo. Entonces eu vexo fenomenal. O que pasa é que, claro, as natillas de Begoña son natillas. Pintan ben, verdad? Pois teñe todo ao mundo. E o resto do público, porque aquí temos a nosa convidada, pero o resto que opina? Vostede que opina? Bueno, eu creo que está ben. Sí. Sí, Julio, sí. Ti vas Está con ben. Julio? Sí. Temos un punto para Julio. Por lo menos é tranquilo. Porque a Begoña estaba un pouco agresiva, verdad? Estaba un pouco alterada. Un pouquinho alterada. Un pouco alterada. Bueno, vamos máis por aquí. A ver, vostede que, como veo o asunto? Eu non entendo moito de cociña, pero quedaba a cear. Quedamos a cear, ves? Normal. A que vai quedar, sabedes quen é? Pois eu. María. Home, que xa é hora de merendar. Ti tal- Xa se me pasou un pouco agora. Sí, verdad. Telo todo preparado. Terei que ver a ver o que me teñen preparado eles. Estás lista? Pues Estou mira, lista. levántate e anda porque ves comigo ali. Veña, un aplauso para Ai, María, que que ven hoxe. nervios, que nervios. Probado Voltas co Plato. Pasa diante miña, veña. A ver. Vamos para lá. Pa onde imos? Primeira parada. Ponte aquí, mira o que ten Mira este que, home. Mira que Home, este non é o arroz que comín hoxe. Non ten nada que ver. non ten nada que ver co que se come normalmente por aí. Cando probes vai che parecer que comiche macarrós. Non se digo máis. Xa verás. Teñen aroma a macarrón. No. Moi ben. Vamos ver tamén o do outro lado. Vente. Vamos. Vente. Anda machucando, a ver. Mira, que... Espera, iso é unha maceta. Mira. Xa verás o que vou Espera, que facer. isto tense que ver ben. Mira. Veña, isto tense que ver ben. Mira, Entonces, vamos a esa é botar unha unha maceta. base de galleta canoz. Xa verás Vale. que rica, que isto está buenísimo. Ajá. Ahora botamos ya natilla. Bueno. Escoita. Natilla de boletus. Dai, Cousa boa. Nada, non te sí. fíes, María. Non te fíes, María. Tranquilo, tranquilo, que Dai isto- brotará algo. Y ahora... Solo vou decidir co vamos a paladar, botar tú non te preocupes. un poquinho de la mermelada. Ojo. Así. A ver. Ahora vamos a rallar un poquinho de chocolate. Isto tense que ver. Raya iso, por favor. Ai, Dios. Home, boa Ai, pinta Dios. ten, cañotas. Ai, Dios. Queda un minuto para que acabe o programa, Bueno, Estás pois ben? vamos tranquilos. Sí. Espérame pouco tempo para decidir, home. Dios, qué maravilla. Mira, vente. A ver. Vas probar. Ponte aquí, por favor. Xulio, que eres o María. pinche de... Estou... Vai probando, Son por bastante de bien. Xulio, porque Begoña dame a mí que non vai chegar. Sí, ó. Chego. Sí. Bueno, home. Se non chegas, gaña Xulio, 3, 2... Veña, pon iso aí, fixadevos. Vai, vai. ¡Tachán! ¡Qué maravilla! Qué bonito. Un aplauso que lle quedou bonito. Un aplauso. Un aplauso. Vamos a repartir cartiños antes de pechar o Voltas co Prato. A ver quen está do outro lado do teléfono. Adolfo, de Ourense, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Bueno, aquí vendo o programa, que boa pinta ten todo eso. Verdad. Bueno, pues mira, pinta boa tamén teñen os 50 euros que che quero dar. A Sí, ver. bueno, a ver, logo. Vamos alá. Con que cogumelos fixo Xulio o seu arroz? Níscaros e trompetas da morte. 50 euros! 50 euros! Que van para a cidade das Burgas, que van para Ourense. Un bico enorme, Adolfo. Adolfo, adiós. Bueno, pues nada, pues unha alegría. Oi. Veña, un bico, adiós. Adiós, Adolfo. Chao. Chao. Vamos alá. Ai, que nervios teño, Veña, a ver. Emoción, intriga, moitos cogumelos e só un vencerá. Hoxe no Voltas co dramático. Prato, María de Berín ten diante de sí unha empresa complicada. Por unha parte, tes o arroz de Xulio, que recordemos que pinta moi ben, cheira moi ben, pero hoxe comiches arroz. Sí, pero non coma este, non coma este. Non coma este. E polo outro lado temos a maceta de Begoña. Natillas, mermelada e galleta. E todo isto con cogumelos. María,
quen gaña o a voltas co prato deste martes de Todos os Santos? A ver, teño que dicir antes de nada, de dar o veredicto, que estaba todo boísimo, e isto non yo digo a todo o mundo, pero teño un paladar un poquinho especial. Pero, sin embargo, todo o mundo que ven aquí sempre di. Non, pero sinceramente. Así que o gañador do a voltas co prato de hoxe é... Perdón, Begoña, prometo que vou ao regueiro. Xulio! Xulio! Vencedor de hoxe. María, moitísimas gracias, vale? Un placer terte con nós. Nos marchamos, señoras e señores, mañán hai máis a voltas co prato, máis que anda aí. Quedan agora a Hora Galega. Chao, ata mañá.